Boas tardes. Hoxe, en Falando con nós temos a Xosé Manuel Barreiro, presidente do Partido Popular de Lugo. Boas tardes, Xosé Manuel. Que tal? Moi boas tardes. José Manuel Barreiro é presidente provincial do Partido Popular, vicepresidente da Executiva Galega do Partido, senador pola provincia de Lugo e voceiro no Senado. Licenciouse no ano 83 en Ciencias Económicas Empresariais, disciplina na que é doutor e catedrático de universidade. No 95 inicia en política formando parte da candidatura do PP ao Concello de Lugo. Nas eleccións municipais do 99, renuncia ao seu posto no Concello para centrarse única e exclusivamente no seu labor parlamentario. No ano 2000, 2003 foi nomeado Conselleiro de Medio e Desenvolvemento Sostible en o 2004, e no 2004 é designado Vicepresidente Segundo da Xunta de Galicia. Señor Barreiro, que sensación garda logo de que o Supremo recheitara a imputálo? Hombre, pois pues, unha satisfacción enorme non por eh, non porque non fose esperado, eu dixeno desde o primeiro momento que creía totalmente na justicia, que non había absolutamente nada en relación con estas cuestións que se viñan que se viñan publicando. digo de publicando porque toda a información a, e a única información que eu tiven a, sobre este tema foi sempre a, a raíz dos medios de comunicación, eu nunca estuve en imputado, nunca fun polo tanto chamado en ningunha instancia instancia judicial, non? E sobre todo porque, claro, cando está dedicándose a unha actividade pública como é a política, pois claro, este tipo de, de, de informacións fan un daño importante, non? Foron moitos meses eh, con publicacións continuas acerca de, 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 estas, de estas, supostas eh, delitos que, que, que se me atribuían pues se digitaba, sí. e cando eu dixen o que non había absolutamente nada, que era todo falso e polo tanto agora o Supremo dixo o mismo que eu había dito no, no seu momento que non había ningún motivo para investigarme dado que non apreciaba ningún indicio de delito en cuestións e, nese sentido, por lo tanto, pues, moi satisfeito. ¿no? Ben, pues vamos a empezar por algo máis complicado que a famosa hemodinámica no ULA, que a base hoxe me acaban de decir que o 21 me parece que queren convocar unha manifestación e... Eh, Bueno, eu teño unha información, no sé si non sei se é moi verídica ou non, polo menos non é política, de que aí eh, a cuestión non é tanto política, senón de algún persueiro médico da Coruña que parece ser que, que non está moi disposta a soltar eh, algo de, do del, non? No, eu non creo que se, vamos a ver, eu trato de explicar o que coñezo deste tema porque me parece un tema fundamental, non? É dicir, eu creo que se algo hai que, que preocupe a calquer persona son as cuestións vinculadas eh, ca saúde. E se me permite solamente unhos segundos para contextualizar eh, este, este tema de hemodinámica e xeral o tema da saúde eh, en Lugo e, e na provincia de Lugo cando Alberto Núñez Feijóo chega á presidencia da Xunta de Galicia, eh el atopase cunha estrutura que era a estrutura do actual hospital universitario Lucas Augusti. E digo unha estrutura porque, porque efectivamente, era así, non valía para poder mm, prestar eh, asistencia sanitaria e, polo tanto, eh, había que dotar eso, había que dotalo para que fuese realmente un hospital. A sorpresa, non? A sorpresa do presidente Lle Fijo é que, eh, por parte do anterior goberno bipartito da Xunta de Galicia, non se había contemplado, non había ningún euro para entendernos, ningún euro para poder transformar esa estrutura física, ese edificio, nun hospital. Bueno, Alberto Núñez Fijó, despois dun esforzo importante, creo que foron do orden dunhos eh, arriba de 40 millóns de euros, me parece, e levou a cabo a datación do hospital. E asumiron unha serie de compromisos acerca de determinados servicios. Non? Un hospital que seguramente en este momento é o mellor hospital que poda haber en Galicia. Esos servicios eh, tiñan que ver ca radioterapia e tiñan que ver ca hemodinámica. Ben, radioterapia, que é un proceso moi, moi, moi largo, moi largo no tempo, porque é unha son tecnoloxías pois francamente complexas e non se fai a contratación ou perdón, non se empeza a construción dos equipos hasta que se tenga a contratación porque non traballase sobre pedido isto, isto é obvio, entón é un proceso que xa está en marcha ahora, nos dixámolo sempre, non se nos creu, ahora vese que efectivamente eh, xa está todo este proceso administrativo resolto se fai relativamente poucos días e a dinámica fai tamén unhos meses que empezou a funcionar durante eh, xornada de mañá, oito horas. E houve unha iniciativa legislativa popular que se plantexou no Parlamento Galego. E derivado desa iniciativa, adotaron sumos acordos. Bueno, e nos dixémoslo sempre e seguímoslo mantendo. Nos vamos a garantir que se cumplan os acordos do Parlamento Galego. E hai que decilo con toda claridad. Non vamos a entrar, hai outras forzas políticas que lles parece que é oportuno eh, digamos que xugar que eh, ca necesidade da xente, ou facer política eh, ca necesidade da xente, co sofrimento da xente, nós aí nunca vamos a estar, nos vamos a pelexar para que efectivamente Lugo teña o servicio máis completo de hemodinámica e que se adecua con arreglo o que eh, se acordou no Parlamento Galego e posteriormente foi ratificado, aínda que non era exactamente sobre esta cuestión exclusente, nunha comisión de sanidad no propio Parlamento Galego. Eso é o que nos, eh, nos comprometemos e polo que vamos a traballar. Polo tanto, serán as opiniones opinións técnicas e non as opinións políticas as que determinen eh, cal ten que ser esa resultante e deslogo o Partido Popular de Lugo vai a estar aí eh como garante de que eso efectivamente se vai a facer. Isto eh cando veo a conselleira de Sanidade que ademais eu escribi un artigo dicindo que bueno, que ninguén a chamara porque en realidad tampouco veo a nada máis que a decir que non, o sea, un pouco veo a meter eh nombrete o Partido Popular de Lugo, non? O sea, porque eh non eh se si non vas a facer unha cousa con non facela, de momento, pois, pues, te has solucionado o problema, non? E iso cree que lle pode prexudicar tan cerca das eleccións eh, municipais? Bueno, eu dixo non no seu momento, polo tanto, non vou dicir nada novo. A mí non me gustaron as declaracións da señora, conse señora consellera. Creo que foron desafortunadas e, sobre todo, porque, insisto, hai un mandato do Parlamento galego. Un mandato que eh, unhos podranos parecer que vai moi adiante e outros que non vai suficientemente adiante pero é un acordo das forzas políticas votado no Parlamento Galego e iso oh, para nós é lei e vamos a velar para que iso se cumpla e eu estou convencido de que o presidente da Xunta vai apoyar que efectivamente iso se, se cumpla por lo tanto, claro que as declaracións non solamente non foron afortunadas sino que efectivamente son utilizadas por outras forzas políticas para, pois, a veces transmitir unha situación que non se corresponde exactamente que a realidad e aí é onde está isto que eu lle dicía antes de que se xoga, pois, neste caso, ca saúde da xente, ca necesidade da xente nós nunca nos vamos a prestar a iso a nós nunca se nos verá nunha foto cun enfermo de cáncer que ten que recorrer e eh, botarnos aí cantas horas nunha ambulancia porque eu creo que a política ten que separar Eh, eh, determinadas cuestións eh, e aí deslogo non vamos a estar nos vamos a traballar para que esas necesidades estén cobertas e estén o mellor cobertas posibles Ben, vamos a ir ao bloque de usted como presidente do Partido Popular de Lugo, que sobre todo estes informativos son de Lugo, eh, vamos a empezar polo, polo goberno municipal Falaba agora mesmo Eloi das vindeiras eleccións do 24 de maio. Eh, ve o seu partido gobernando a Deputación ao Concello de Lugo. Cal é o seu pronóstico así bueno, a día de hoxe? Eu, eu claro que o vexo. Eu claro que o vexo porque xa estivemos nos dous sitios e creo que eh, pois que non o fixemos tan mal pero bueno, o fundamental é que eu creo que Lugo necesita un cambio claramente, non? Tanto na Diputación Provincial de Lugo como no propio Concello. Desgraciadamente, cando foron as últimas eleccións municipales do ano 2011, O partido ganador, con a diferencia, vamos, abismal, foi o Partido Popular. O Partido Popular, nas eleccións municipais do 2011, ten 3.000 e pico votos máis que o bloque e os xuntos nos gañamos en 50 dos 67 concellos da provincia. Tivemos un 47%. E na cidade de Lugo, na cidade de Lugo, nas eleccións municipales, o Partido Popular ten o mellor resultado das sete grandes cidades de Galicia. Por riba de Coruña, por riba de Santiago ou por riba de Ferrol, por citar tres casos que gobernan eh, con maiorías absoluta. Pero a aplicación da lei de un, Pos deu lugar a que nos non chegásemos, nos faltase un para a maioría, tanto no Concello como na, na diputación e xuntaronse os que perderon as eleccións e impidiron que gobernásemos os que tiñamos gañado. Por lo tanto, eu creo que é necesario ese cambio. Por moita razóns. No caso da diputación, para min, o que se está, o que está pasando na diputación de Lugo é algo, francamente, que, que, que hai que corregir xa. É dicir, non se pode utilizar unha institución, neste caso, a institución provincial, en beneficio de un partido político, neste caso un reparto entre dous partidos políticos e en beneficio personal e na proxección personal e política de unha persona como o señor Besteiro. Isto é o que está pasando na Diputación Provincial de Lugo. Eu invito a todos os lucenses a que vexan as cantidades que se están adicando a proxección personal e con que controles ou con que ausencia de controles eh, por parte do señor Besteiro eu creo que a diputación e eu son un defensor das diputacións ten que estar a servicio do conxunto da provincia e polo tanto dos concellos para que efectivamente poda dar eh, contribuir a esa mellora eh, nas condicións de vida e no caso do concello de Lugo hombre, eu creo que o proxecto de Orozco é un proxecto totalmente esgotado o Orozco leva desde o ano 99 no. unha vez en maioría absoluta logo sempre en coalicios e, vimos que isto non foi bon para Lugo. Lugo está sendo coñecido por outras cuestións que, que, que eu creo que non é eso non é bon, pero eu non vou entrar neste tipo de, de temas. Simplemente creo que o señor Orozco eh, pues, necesita eh, que aporte a cidade ideas que, que, que veñan cousas totalmente diferentes non? E, iso, e que sobre todo que a cidade teña unha certa estabilidade no goberno non? eh, aquí hubo un goberno de coalición co bloque, logo ese goberno de coalición co bloque rompeuse, entonces bueno, eu creo que eso non é bon para as cidades, necesitan estabilidade para que os proxectos poidan ir para adiante, e eso solo pode garantizar o Partido Popular. O sea, como ve vostede que Orozco precisamente que sigue imputado, eh, que se presente eh, No, eu, vamos, teño moi clara a posición a respecto é dicir, Eu creo que unha persona polo feito de estar imputada Non hai que presumir absolutamente nada E polo tanto hai que aplicar a presunción de inocencia No caso do noso partido Hai un criterio Que unha persona que teña responsabilidades políticas Debe de abandonar esas responsabilidades políticas Cando se abra eh, suicio, eh suicio oral eh, evidentemente, hombre, hai imputacións que deben de ser analizadas unha a unha, pero eu non vexo hai un, unha causa pola cual deba de, non deba de ser candidato. Eu creo que non debe de ser, non debe ser candidato, non, non debe de ser alcalde, porque o seu proxeto, na miña opinión, está esgotado para a provincia. O problema, eu creo que o señor Ozco, a ese respeto, quero dicir, teno no seu propio partido, porque nun caso din unha cousa, noutro caso din outra, e, e isto penso que non é que non é bon, non? Eh, volvemos ao Partido Popular veo gobernando teñen previsto moitos cambios na lista de Lugo Bueno, habrá que preguntarlle o noso cabeza de lista non? a Jaime Castiñeira eu desde logo darelle farei os comentarios que estime convinte porque creo que, que eso debe de, de, debe de ser así eu teño que decir que a valoración que, que eu se si objetivamente teño que facer a, do, do grupo municipal é moi positiva eu creo que se traballaron en momentos moi difíciles pero que se traballou moi ben aquí estáse continuamente poñendo de manifesto bueno, pois as carencias que o actual goberno de Lugo ten e non solamente eso, senón poñendo tamén riba da mesa, pois cales son as nosas propostas. Agora está se vendo, pero non porque ora estemos en precampaña, estuvo se vendo ao longo de todos os anos. E o mismo ocurre co grupo provincial dirigido por Elena Candia. É dicir, eu creo que desde a oposición estamos censurando, e desgraciadamente son moitas as cousas que están salindo do goberno do señor Besteiro, e ao mesmo tempo estamos facendo as nosas propostas. Por lo tanto, a valoración que fago tanto do grupo municipal como do grupo provincial, eu creo que é inmellonable. A partir dai, bueno, pois no caso do grupo municipal, eh, veremos cal é eh, a mellor combinación, non de aportando tamén Eh, novas persoas aportando experiencia pero ao mesmo tempo tamén con, con sabia nova non? e entre esas perdón, que que enfrentar unha cousa eh, porque hai, non sei se usted escuito ese balbordo eh, de que eh, un dos eh, componentes da lista vai ser o su delegado do goberno, señor Ramón Carballo que hai delo? Hombre, eu non, non yo sei, eu que si Ramón Carballo é unha persona que ademais de ser seu delegado do de goberno é amiga personal miña, moi moi amigo, moi amigo meu, eu creo que é un gran político e unha bellísima persona e ademais que está facendo unha labor moi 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 importante, eu creo que ao frente da súa delegación do goberno. Se si el vai a formar parte ou non da, da, lista das eleccións municipales, hombre, eu non me atrevo a dicir nin unha cousa nin a outra, o que si sí creo O que si sí creo é que eh, o traballo que ele está desempeñando na súa delegación é un traballo dificilmente substitutituíble non. Outro día inaugurábamos precisamente este programa coa entrevista a portavoz do PP na Deputación, Elena Candia. E preguntábamoslle se estaba na carreira como candidata a Deputación. Contestou que ela non estaba en ninguna carreira. Pero a verdade é que a polémica xurdida polo posicionamento da delegada da Xunta, Raquel Arias, ofrecéndose a presidir a Deputación, a resposta de Elena Candia, bueno, semella polo menos indicar o contrario, non lle parece? Vamos, no caso do Partido Popular, eu creo que a nos mirasenos con, con cristales diferentes a como se mira a outros partidos. Eso a maior non é malo. Eh? Que pasou no Partido Popular? algo que, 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 eu creo que hai que verlo como positivo, eu polo menos como presidente do partido vexo como algo positivo. É dicir, eh, eu había sido o anterior candidato á presidencia da Diputación. A mí se me pregunta, eu digo, hombre, por unha cuestión de, de coherencia e porque eu teño outras ocupacións agora, non ten sentido que, que eu volva de candidato. Bien, e a partir de aí, hai unha compañera, neste caso Raquel Arias, que é delega, perdón, delegada da Xunta de Galicia, que diz, obre, pois a min gustaría me participar en ese proceso. E hai outra persona, Elena Candia, que, que me sustituí a min, que, insisto, unha vez máis, eh, está facendo e eh, fixo un traballo magnífico ao frente do Grupo Municipal, pero non codigueu é que eh, podese preguntar a todos os alcaldes do Partido Popular nesta provincia e a todos os portavoces, e fará unha valoración altísima do traballo que está a facer o Grupo provincial. E a partir dai, o, o partido que dice bueno, pues que nos temos unhos estatutos que definen os procesos de, de nominación, por así decirlo, non? E que en este caso, o tratarse de candidata a presidencia da Diputación Provincial é o Comité Electoral Nacional. Nos faremos a proposta correspondiente, e a partir de aí, pois, eu creo que hai que ver como un feito positivo que haxa dúas persoas que teñen acreditada experiencia, coñecemento da provincia, capacidade de xestión, capacidade de traballo, que estén dispostas a asumir esa tarefa e seguramente ainda hai algunha persona máis que poida tamén cumplir ese requisitos. Por lo tanto, nos no seu momento faremos unha proposta de candidata barra candidato E, a partir dai, o primeiro que nos debe de ocupar agora é facer todo o esforzo e de explicación ao conxunto da, da ciudadanía lucense para que o goberno da Diputación sexa precisamente do Partido Popular. Cando prevén que, máis ou menos, podan presentarse as listas non o de, deputación, Diputación, digo así, o Concello, cando teñen previsto, non? Hombre, hai unha fecha que que ven marcada pola lei que agora, parece que é mediados do mes de abril, non me lembro ora exactamente a, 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 a data, non? e pero en todos os concellos estamos xa traballando na, na confección sobre todo os candidatos, non? Están traballando na confección das eh, das candidaturas, non? E o caso quizá máis significativo por por, por razóns obvias é o caso do do Concello de Lugo, non me atrevería a darlle unha un, unha data, pero vamos, que que estou seguro que Jaime eh, ten xa m, varios papeles con nombres escritos, seguro de que fora unha mala decisión precisamente falando de Jaime Castiñeira eh, que fora parlamentario porque a oposición agora parece que utiliza un pouco isto para dar a entender como que presta pouca atención a cidadanía lucense Hombre, pero eh, eh, o que hai que ver é eh, o feito de que Jaime Castiñeira sexa diputado no Parlamento Galego para a súa función como portavoz do grupo municipal e, polo tanto, representante non eh, do Partido Popular no Concello de Lugo, foi bon ou foi malo? A mí, personalmente, me parece que foi bon, por moitas razóns, pero unha que parece obvia, non? E é que está tendo eh, unha capacidade de defender tamén dereitos da nosa cidade no propio Parlamento, segundo unha conexión directa co goberno da Xunta de Galicia en relación cos intereses da provincia de Lugo e se si vostedes máis ve o traballo de Jaime no Parlamento Galego está centrado fundamentalmente o relacionado, si se se quere, con cuestións que teñen que ver ca, ca, ca cidade de Lugo o actual alcalde de Coruña, Carlos Negreira. Carlos Negreira, cando se presentou a alcaldía da Coruña, era diputado no Parlamento Galego e iso non supuxo ningún menoscabo do seu compromiso, nin para nada. Eh, hombre, eu creo que a Jaime se lle podrán criticar outras cousas. Falta de traballo e de entrega, eu creo que non, non ten moito sentido. Pero, bueno, a oposición, pois pues, claro, busca o que ela pode entender que, que eso pode supoñer unha debilidade. Na miña opinión, non solamente non é unha debilidade, sino que é unha fortaleza. Non? Eh, acaba de decir, e xa o sabíamos por ativa e pasiva, que eh, non vai a concorrer a ninguna elección municipal, ni, de, ni candidato, ni de segundo. Eh, que gustaría? Ir de primeiro ao Congreso ou repetir como senador e ser voceiro, como está facendo agora? Hombre, eu respondo de outra maneira, non? Eu estou moi a gusto co que estou facendo ora e moi agradecido co feito de que o presidente do goberno e o presidente do partido hubese confiado en min para dirixir un grupo que é o grupo máis importante que nunca houve na historia do Senado. Non somos máis de 160 senadoras e senadores do Partido Popular, representantes de, do conxunto do país e, polo tanto, hai unha carga de traballo moi significativa, porque en España, como todos saben, somos un estado bicameral e, polo tanto, o Senado asume non solamente esa tarefa de segunda lectura, senón a que lle corresponde pola Constitución de Cámara de Representación Territorial. Ante eu aí estou moi satisfeito e estarei donde o partido estima oportuno que deba de seguir, se é que debo de seguir, e senón, pois volverei o que é o meu traballo, que algún día terei que volver, que é o de catedrático da Universidade de Santiago. Non? E eh, no tema do Senado, a controversia famosa precisamente de que sea unha Cámara de Representación eh, de Segunda Lectura que, bueno, ao final que envolve eh, eh envolve ao Congreso e que, eh, que en realidade aproba ou non aproba, habría que darlle esa volta que se necesita como Cámara como cámara que representa as comunidades autónomas e que teña outro traballo, porque senón sempre esa controversia como os cas deputacións sí ou non, sí. senado sí ou non. Sí, é verdade, ese, ese debate aí, no? e, e este, esta legislatura creou unha ponencia a raíz de unha iniciativa do Grupo Socialista para estudiar precisamente a reforma do Senado. Esa ponencia creo que fixe un traballo moi importante, por ali pasaron pois eh, membros da comunidade universitaria, membros de outros parlamentos, é dicir, que recollimos moitas experiencias, non? e de feito vámonos a reunir o próximo día 23, non? Eh, eh por que por hai esa eu, eu creo que esa de, esa ese punto débil, por así dicilo, no, na parte da representación territorial dos NAO. Eu creo que se entende facilmente por unha cuestión cronolóxica, é dicir cando mm, eh, eh, os constituintes deciden que España fose un estado bicameral, que a mí me parece que sea unha postura acertada, porque bueno, sempre hai unha eh, mellora moi sustantiva no que é o corpo legislativo nun estado bicameral frente ao que é unicameral, a gran maioría dos estados importantes son bicamerales, etc. Pero aí tamén se dice na Constitución que eh, o Senado será a Cámara de Representación Territorial. Ben, hasta aí todos de acordo. Que ocorre? Que o desarrollo autonómico neste país foi postulado posterior. E, polo tanto, aí non se fixo, digamos, o, eh, eh o acoplamento que o Senado tiña que ter para esa tarefa. E iso é o que nos debemos de abordar agora. Eu creo que os debates territoriales deben centrarse no Senado. Pódese falar incluso do propio proceso de elección dos senadores, é dicir, agora, como saben, digamos que alistamos dous tipos de senadores, ou non dous tipos de senadores, ya, ya. Eh, eh, senadores que somos elixidos por dúas vías, unhos que somos elixidos eh, sí, de forma... papeleta. Eh, exactamente, en papeleta, non? E, yes. unha elección aberta, no sentido que se pode marcar un, un nome, e outros que están en representación dos parlamentos autonómicos. Bueno, hai quen dice, e de, bueno, pues ten que ser maior o peso dos que veñen en representación dos parlamentos autonómicos. Pode ser, esa é unha fórmula que da que tenemos que falar En todo caso, o que sí temos que falar, e de feito se tratou nesta ponencia, é de eh, cambiar determinados procesos no regulamento do Congreso e do Senado para reforzar ese carácter de Cámara Territorial. Por exemplo, eu entendo que todas aquelas cuestións de ámbito territorial, debates de, perdón, eh, estatutos de autonomía, eh, leyes especificamente territoriales, eh, financiación autonómica, todo eso debe debatirse batirse e eh, debe ter a última palabra, na miña opinión, o Senado. E iso implicaría unha reforma constitucional, obviamente. A eso estaba ahora precisamente para que non se me fuera o fío. Eh, esa reforma constitucional que ten que ser, sí ou sí, porque non hai outra posibilidade, hasta onde estaría disposto a chegar o Partido Popular? Estaríamos falando para solucionar o problema sobre todo do café para todos que en realidad foi o que está levando agora o problema de Cataluña e, e, e de Euskadi, sobre todo en Galicia eh, pois estamos en outra historia eh, para solucionar ese problema habría que ir a, unha, a un Estado Federal? e que eu creo que o Estado Federal mm... Eh, o Partido Socialista non, do... non decindo de que a autonomía este é un estado sí, moi descentralizado xa, xa pero é o concepto, non? Vamos a ver, é que eu, eu creo que me, que non se entende ben o que significa un estado federal, non? O o, o estado federal trata de unir o que está separado. O exemplo, pois, ao exemplo, que temos na mente todos, os Estados Unidos de Norteamérica ou, ou Alemania, porque podemos ter máis cerca. Claro, Alemania por que é un estado federal? Hombre, porque había distintos estados en Alemania. E despois da Segunda Guerra Mundial dicen, coño, pois pues unha fórmula, temos que buscar unha maneira de darlle coherencia a isto. Bueno, e entón o que estaba separado vamos unir a través da federación e crean a federación. Pero claro, o caso de España que é totalmente diferente. Sí, pero o concepto... A sí, pero é que, non nos, va, é, que non nos aporta nada eh, o donde quero chegar. É dicir, no, no, na estrutura que temos en España O Estado Federal non nos vai aportar absolutamente nada. A nivel de descentralización, isto é obvio. Nos temos un nivel de descentralización pois, seguramente moi superior ao que pode ter a Alemania. Segundo, autogoverno. Nos temos tanto autogoverno ou máis que moitos dos landers alemanes. Por tanto, eu creo que isto é algo que se sacou o Partido Socialista porque nos, un día de olle e do Estado Federal e outro día hice outra. cousa. salga, nos creamos un modelo propio en España, que é o modelo das autonomías porque ademais é un modelo propio porque recoñece a singularidade de cada de, de cada rexión ou de cada ou de cada autonomía, como se queira chamar, con feitos máis diferenciados nas chamadas eh, que, que, nacionalidades históricas, como é, o noso, como é o noso caso, e o que temos é que buscar unha fórmula que ese, que se articule ese debate, que permita articular ese debate. E a fórmula é precisamente, eh, na miña opinión, o, o, Senado. Pero non nos vai resolver nada o Estado Federal. Por certo, que deberá de saberse, deberá de saberse que a Constitución alemana, eh, ten eh, hai dúas cuestións que a min me chaman curiosamente a, atención e que sería algúns non as entenderían aquí en España sobre todo os nacionalistas eh, no Estado alemán e na Constitución alemana un deles é a lealtade que se recolle expresamente recolle expresamente a lealtade á federación é dicir, a Constitución alemana ten un artículo en donde por lei, por Constitución todos os estados federales deben lealtade ou sí, a federación ou o estado, para entendernos claro, isto aquí bueno, pero tamén hai que ver que por exemplo cando Ibarrache trae o plan Ibarrache ben sí. copiado precisamente dos landes alemanes porque o estado de Vallera é un estado libre asociado eh, que, non, que non ten ese concepto os outros, os outros estados no, no, o estado de Baviera ten a mesma lealtad a federación no, si. no, e, e, e no que son as leyes federales eles teñen para simplificar os dous tipos de leyes non? E, eh, e nada, as leyes federales siguen o mesmo proceso exactamente igual, é dicir, hai leyes que eh, mm, bueno, levan o proceso das, pasa que a segunda cámara deles é unha cámara que se dedica fundamentalmente aos propios landers, aos claro, propios claro, estados claro. e eles ali teñen a capacidade ao mellor de poder dar marcha atrás a unha lei federal e iso é importante pois iso é o que nos plantexamos no Senado é dicir, oiga, que o debate territorial se dé no Senado pero mm, eu creo que hai, a palabra non é apropiada, non, pero para que nos entendamos, hai si cabe un maior respeto institucional, un maior sometemento ao Estado Federal, no caso da Alemania, que aquí, é, eh? e porque recolle a propia Constitución. Por lo tanto, eu non acabo de ver que é o que plantexa eh, os socialistas sacaron isto como unha suposta solución a Cataluña. Non vai resolver absolutamente nada. O problema de Cataluña é un problema do señor Mas, que entrou nunha deriva da cala e la hora non é capaz de salir e non sabe por onde salir. Ah, pero o problema está aí. Claro, pero, pero non pensemos que vamos a resolver ese problema pola vía de que digamos, bueno, pois mañá España é un Estado federal, no? que non lle vai a resolver absolutamente nada. E viuse claramente tamén ahora en Cataluña como unha gran maioría precisamente, síguese considerando español, catalán, español, non está aí a... Eu creo que o... Sí. Quizás foi aquela historia de Clavero a Arevalo o do Café para Todos desembolcou nesto, o sea, en aquel momento solucionou un problema, pero creou outro máis de fondo bueno, Pero, pero, si pero aquí así. non é, non, non é así, porque aquí hai autonomías que teñen unha un nivel de autogoverno moi superior ao que teñen outras. Eh? Sí. A, a Cataluña ten un nivel de autogoverno moi importante. As comunidades forales teñen un sistema de financiación propio, porque xa les viña anteriormente eh, máis, por exemplo, en Alemania, antes agora que falábamos de Alemania, claro, o, o modelo de financiamento eh, eh, está basado fundamentalmente no principio da solidaridade. É dizer, usted citaba o Estado de Baviera, que é un dos Estados ricos, é un dos que aporta. Uh -huh. E claro, Baviera cabréase, entre comillas, non? Cabréase porque aporta a federación mentras que outros están eh, recibindo moito da federación. Bueno, pois pues iso que nos plantexamos en España, é es dicir, porque a solidaridade é o principio fundamental do Estado das Autonomías. Claro, pero para iso teríamos que está o Cupo Vasco, que é outro dos feitos diferenciais que os catalás que queixeran traer Sí, no? pero o Cupo Vasco a responde, como lle dicía, un claro, feito histórico, histórico non? e claro, claro. que, se, que foi reconhecido na propia Constitución. Sí, pero no? a Unión Europea está dicindo que non pode haber esas cuestións. Que, por iso digo que a resolución eh, do problema é eh, Me... por si hoxe se, se, se plantea techa sacar os barcos eh ao concerto pero, e a Navarra no, sería terrible Pero eu creo non? que eh, eh, na unión eu creo que se admite perfectamente o feito histórico de de Navarra e de e de País Vasco, o que non teria sentido era crear un feito diferencial que non ten conboñente histórico para a Cataluña, por decir algo, non? Uh -huh. Oiga, vamos a crear entre todos un modelo de financiamento que efectivamente se xa capaz de contemplar as características de Cataluña, pero tamén as de Galicia, eh? Se acepta xa xa <coughs> Xa en eh, na actualidade nacional eh, quería lle preguntar eh, quen lle gusta máis a vostedes se Aguirre ou Cifuentes A mi gusta máis dúas como políticas eh, que se, porque se non vais entender que está en unha posición machista no? Eu coñezo as dúas eh, de verdade, eu creo que son de feito esta semana en la con elas eh, nunha, bueno, nun almorzo de un medio de comunicación e e eu creo que son dúas persoas que teñen acreditada unha capacidade e unha valía moi importante. Es Esperanza foi no prácticamente todo, non? É dicir, foi ministra de educación, foi presidenta do Senado, eh foi membro da corporación municipal de foi teniente de alcalde en Madrid. En, en, en Madrid, foi presidenta da comunidade autónoma. Eh, bueno, é a líder do Partido Popular ali, eu creo que é unha persona bueno, pues que ten acreditada esa que ten criterio, que e capacidade de xestión demostrada. Por lo tanto, eu creo que vai a ser unha grande alcaldesa de de Madrid. E Cristina Cifuentes toculle, claro, porque ser delegada do goberno en Madrid e co que pasou nesta legislatura eh, ela daba un día as estadísticas de manifestación e non sei, bueno, salía en unhos ratios que eran algo inconcebible non? polo tanto, creo que tamén ten un perfil moi moi apropiado para para asumir eh, bueno, esa responsabilidade de, de, de ser a próxima presidenta da Comunidade de Madrid así que para min é eh, un acerto de, de Mariano Rajoy e do Partido Popular e do Comité Electoral Nacional esa, esa proposta, non? Bueno, en aquella acusaba estos días a Cristina Cifuentes de birdas novas xeración Mientras el era liberal de toda la vida y muito antes, ¿non? Que pois eu a verdade que non coñecía esa acusación e non a poño en dúas non sei. Eu creo que a relación entre las entre as dúas é boa, eh? Por lo que por lo que vexo E eu que non teño ningún tipo de dúbide de que as dúas van a traballar con unha intensidade enorme para ser complementarias entre elas, non? E conseguir desa forma eh, un efecto de sinerxia non? E, polo tanto, conseguir o que se plantexa que, que Esperanza sexa alcaldesa de Madrid e que Cristina sexa a presidenta da Comunidade Autónoma, non? Hai outro balbordo, eh vostede que está en Madrid sabrá moito mellor que nós porque estamos aquí, como dicen en Madrid, en provincias. <risas> <risas> eh de de que Aznar eh, se si saira malas as seleccións tanto municipais e eh, como as de Andalucía, que estaría en, en, en contato con algúns barós como a de Castilla León, Asturias ou La Rioja para convocar un congreso extraordinario. Eh, con, con, sabe dese comentario? No, eso foi algo que eu vim recollido en algún confidencial. Eu, francamente, non lle dou credibilidade. Eu vexo o presidente Aznar Eh, totalmente comprometido con este proxecto ademais participando donde se solicita na última convención nacional que tuvo lugar fai pouco máis dun mes Salnés el tivo unha intervención ademais moi, moi importante ahora está tamén con un proxecto que lidera el a nivel personal un proxecto educativo de, de formación no ámbito da xestión pública tamén donde hai primeiras figuras mundiales e, e polo tanto, eu creo que eh, o objetivo de, do presidente Aznar é contribuir e apoiar desde a posición que ele corresponda eh, a que este país eh, bueno, pues, siga avanzando e consiga sair adiante desta difícil situación a que nos vimos metidos. En segundo lugar, vamos, hoxe a confianza no presidente Mariano Rajoy é total e absoluta por parte de todo o partido por parte dos varós que vostede cito aí e por parte do resto e por parte da inmensa da totalidade, diría eu, da militancia do Partido Popular. E ademais eu creo que isto non é unha fidelidade cega, é unha lealtade cega, é unha lealtade que está basada en feitos objetivos, é dicir, eu creo que Mariano Rajoy foi o líder nacional, na miña opinión, que desde que hai democrática, democracia perdón, lle tocou gobernar no momento máis difícil. Nunca España, en épocas democráticas, quero dicir, se viu nunha situación tan complexa como a que tivo que asumir Mariano Rajoy. E nese contexto foi quen de liderar o partido, de liderar o país e de sacar adianto o país, porque claro, Agora perdemos a mellora perspectiva e non a debemos de perder, eh? porque fai tres anos, fai pouco máis de tres anos, nos éramos un país que estábamos totalmente en quiebra. Eu poño a veces un exemplo médico, porque se entende mellor, é dicir, eh, nos daquel, en aquel momento estábamos na UCI, e a UCI dun hospital só ten dúas salidas. Unha é baixar o tanatorio ou subir pa planta. E nós tiñamos moitas posibilidades de baixar o tanatorio. O tanatorio era a intervención. O tanatorio era pois pues seguramente rebaixan as pensións. O tanatorio verá sido despido de funcionarios públicos. O tanatorio hubera sido un problema moi gordo no sistema financiero. É o que lle eh, o que lle pasou a países que, que estaban moi, moi preto de nós. Por lo tanto, con un sacrificio moi grande da sociedade española, pero con unha política acertada, conseguimos subir a planta e incluso conseguimos que nos deran alta. E hoxe, de ser o país Que, que, que generábamos a gran maioría dos problemas para a Unión Europea. De ser un problema grave para a Unión porque éramos pues, o que liderábamos a destrucción de empleo. Estábamos en recesión. Ora estamos liderando o crecimento económico, estamos liderando a creación de postos de traballo, estamos sendo referente que poñen en Europa para decir, bueno, este é o camiño que hai que seguir. Recuperamos a credibilidade de, como país no conxunto de Europa. E iso, pois, ten un nombre, e ese nombre é o conxunto da sociedade española e o líder que puxo en práctica todo iso é Mariano Rajoy. Por tanto, eu, francamente, non vexo esa opción a que vostedes se referían. Non? Que lectura fai de o que está acontecendo nes últimos días eh, ou semanas que a, a ponderación abaixa de Podemos e a subida de ci, Ciudadanos. O sea, se está dando unha, unha, unha cuestión eh, curiosa, non? o sea, que Podemos que iba lanzado como un cohete en el momento frena e empeza a caer, en cambio Ciudadanos empeza a subir. A que cree que pode bueno, ser Eu creo eso? que primeiro hai que contextualizar eh, o momento político, porque senón dificilmente se pode entender as cosas. Non un momento de unha crise económica tan fuerte non? e dunha exixencia tan grande ao conjunto da sociedade, pois normalmente isto genera unhas tensións, tensións sociales importantes e genera aparición de grupos que se apoyan no populismo. Isto non é un fenómeno exclusivo de, de España, eh, vímolo en Grecia, vímolo en Italia, vímolo en Alemania, vímolo en Gran Bretaña, vímolo en Francia, é dicir, que en todos eles se viuse moi claramente nas últimas eh, eleccións europeas. O caso de, eh, o caso de Podemos, Hombre, eh eu fai moi poucos días tiven a oportunidade de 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 ter unha reunión e de comer eh ca a muller do actual eh, alcalde de Venece, de Caracas, que está que está o pobre na cadea, non? E claro, esta señora nos explicaba o que se está a vivir no seu país, pero mm, falaba de de Podemos e dos líderes de Podemos, non? E claro, dicía, que é exactamente o mismo discurso que eles fixeron ali, porque eles estiveron ali en Venezuela tamén. Eles estiveron ali en Venezuela. E é exactamente o mismo discurso. Claro, unha forza política que defende posicións de que se están a dar nun estado en donde a quen discrepa vai pa cadea un país tan rico, tan rico en recursos como é Venezuela e que a súa población non, non teña cobertas as cuestións máis elementales, pois francamente o ese modelo non o quero para aquí. E ademais porque a eses líderes, entre eles o señor Iglesias, cando lles preguntan a súa posición sobre Venezuela, non se definen claramente de que se non se o modelo. E máis, esta señora intentou ter unha reunión con el, non foi a cousa para conseguir o seu apoio, que conseguiu o apoio de todos os grupos políticos prácticamente en España, eh tamén fai moi poucos días un posicionamento no Parlamento Europeo a este respecto e estes desmarcaronse. Pronto podo entender que a sociedade española empece a darse de conta do que realmente podemos. E podemos é o modelo de Venezuela. E o modelo de Venezuela, pois, obviamente, nós non o queremos. Non o podemos querer, porque é un modelo que o que está generando pois, é unha frustración social enorme, unhas carencias sociales enormes e, sobre todo, unha falta de respeto ás libertades tremendas. E, tanto, ese modelo nós non o podemos defender e non debemos de apoiar aquí en España. E eu supoño que eh, a sociedade española verá que máis alá das tertulias tamén ten que haber vida e ten que haber vida política, non? e ten que haber eh, capacidade para acreditar outra cosa e a maior iso é o que explica o caso de o caso de Ciudadanos eu creo que non son para nada comparables non porque primeiro porque responden xa digamos a, a segmentos políticos totalmente eh, totalmente diferentes non eh, non sei eu non creo que sexan vasos comunicantes no sentido de que bueno o que baixa eh, podemos vai para ali porque non compiten entendo en un espacio totalmente de, totalmente diferente eh, bueno, os responsables de ciudadanos claro fan un discurso tamén que é un discurso eh, moi atractivo pero claro os discursos hai que dar descontido e hai que facelos logo trasladalos á práctica, porque senón non sirven absolutamente para nada. En resumen, a min pareceme que e enazo co que decía fai un, un, uns segundos decir, despois de todo o esforzo despois de todo o sacrificio que se fixo e que se está a facer aí en España non? pero que conseguimos que, que, que vemos que efectivamente ese sacrificio non foi en balde, que as cousas cambiaron que, que mudaron para ben, que non hai que ser triunfalista porque falta moito ainda por, por conquerir claro, eu creo que non se pode poñer en risco todo isto, non? E a mí me parece que ocios que non den garantías, que non manteñan a confianza, que non manteñan a estabilidade todo o que non sexa iso é poñer en risco todo o que conseguimos. Eu, personalmente, creo que tanto Podemos como ciudadanos poñen en risco ese, ese gran esforzo que se fixo por parte da sociedade española. Xa, para rematar, eh, que foi o que máis lle sorprendeu do que lle contou a muller de, do alcalde de Caracas? Eh, que se pode contar. Eh, sí, no, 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 contar? no, que se pode contar todo, pois pues, eh, de, desgraciadamente esa esa eh, esa falta de respeto hacia as liberdades individuales, es decir, o seu marido foi detido cando estaba no seu despacho e eh, da alcaldía con acusacións que, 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 que é imposible de, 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 de querer cando un ve a traxetoria do, do, alcalde de, do alcalde de Caracas, pero que fai un ano e pasou o líder da oposición e leva un ano na cadea. E hai pues, tamén un grupo de opositores importantes detidos, pero que fai uns días detiveronse a 15 empresarios porque se acusa os empresarios de que son eles os que provocan o desabastecemento do país. Claro, isto, eh, francamente, é difícil de entender. Eu creo que calquer ciudadano galego, calquer cidadano español, que, que vexa as dificultades que temos aquí. Eh? Cuidado, e que aquí hai xente que o está pasando moi mal, porque hai 4 millóns e pico de persoas que non teñen un posto de traballo. Pero con todo eso hai o máis elemental. Eh, primeiro, temos as nosas cuestións máis básicas cobertas. A sanidade, a educación, Eh, e, e que esa foi unha tamén das, dos grandes esforzos que hubo que facer segundo, hai, aquí non se pode cuestionar baixo ningún concepto o, o respeto á liberdade ali dice que a liberdade é que non vale absolutamente nada non vale absolutamente nada un pode aparecer na cadea pero o día seguinte entón, claro, eu creo que eso eh, o conxunto da e a mí me parece que, que é acertado o esforzo que se está a facer por parte da comunidade internacional eh, non para interferir eh, na, na, na xestión propia de un país, pero sí para trasladarlle o goberno dese país hombre, que por ese camiño non se pode ir Ben, pois ata aquí chegou a conversa falando con desta semana con Xosé Manuel Barreiro eh, presidente do Partido Popular de Lugo e eh, eh, voceiro do Partido Popular Non Senado, moitas grazas por estar hoxe connosco aquí. Gra Rey. Grazas a vostedes, moi bastante.